Como a todos os anos, o Conservatorio Municipal Enrique Paisal de Ribeira ofrece un curso de preparación para aqueles nenos de entre 8 e 14 anos que queiran iniciar ensinanzas sinanzas oficiais de música. Son obradoiros de... dirixidos a nenos e nenas entre 8 e 14 anos eh, para que, que queiran facer a prova de acceso a para cursar estudios no conservatorio. Nestos obradoiros que duran, que teñen catro sesións, Eh, eh, para que os rapaces se poñan en contacto con as distintas modalidades que se imparten no conservatorio e eh, podan ter un coñecemento para, poder ele, para que elixan eh, o, a modalidade que queren estudiar. O Bradoiro distribuirase en catro grupos cun máximo de 15 alumnos en cada un, que recibirán unha clase semanal de 45 minutos. Traballaránse contidos básicos para o acceso ao conservatorio, como a atitude rítmica, auditiva e vocal ou así como tricidade. Tamén terán ocasión de probar distintos instrumentos co fin de lixir especialidade. Para facer estudios oficiais de música, Neste caso, para acceder ao grau elemental de música, dá igual a especialidade. A especialidade falamos de instrumento, non? pois é preciso eh, facer unha prova de acceso. Nesa prova de acceso suelense traballar aspectos técnicos como pode ser a atitude que poida ter un rapaz eh, na rítmica, como a atitude que poida ter auditivamente e vocalmente, e así tamén como a psicomotricidade, porque son aspectos eh, necesarios para poder estudiar música e dedicarse eh, nun futuro tamén o que é un instrumento. Os interesados en matricularse poden facelo totalmente de balde a partir do 2 de abril na web municipal do Concello. As prazas outorganánse por orde de inscripción. O curso impartirase durante 4 semanas no mes de abril e as probas de acceso terá lugar en maio.